As obras de rehabilitación levadas a cabo no pabillón municipal Agustín Mourís consistiron na mellora da accesibilidade ás instalacións, coa ampliación do recibidor principal, a reordenación de espazos en riba dos vestiarios, que permitiu a creación dunha zona de gimnasio e unha sala de prensa, así como tamén a compra dun novo videomarcador. As actuacións realizadas supuxeron un investimento de máis de 63.000 euros, dos cales máis do 80% foron financiados a través da Secretaría Xeral para o Deporte, dependente da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes, e a cantidade restante con cargo ás propias arcas municipais. Agradecerlle esta visita e agradecerlle a colaboración continua e este investimento que hoxe estamos a visitar, tanto a instalación do novo marcador, un marcador que era preciso para cubrir todos os ángulos do pabellón, e tamén visitar as obras de remodelación, as obras de ampliación que se levaron a cabo ao longo dos últimos meses como consecuencia dese convenio asinado entre a Xunta de Galicia e o Concello de Noia para materializar unha serie de melloras no pabellón que eran precisas para ese asentamento do Noia Fútbol Sala en Primeira División Nacional. A Xunta de Galicia inviste un orzamento de preto de 60.000 euros, no que o Concello ainda fixo máis cousas a maiores, pero cambiamos o videomarcador, creo que un videomarcador á altura dun equipo de Primeira División, unha zona para os medios de comunicación, e creo que era necesario levar a cabo esas melloras. Creo que van a ter un pabellón, unhas instalacións, unha pista local onde podan competir co resto de equipos de España en igualdade de condicións e, por suposto, sentirse orgulloso. A finalidade das obras non era outra que mellorar as prestacións do polideportivo municipal, para adecualas principalmente ás necesidades do Noia Portus Apóstoli, club que milita na máxima categoría do fútbol sala a nivel nacional. Dallas gracias ao Concello de Noia polas obras realizadas e á Xunta de Galicia. E esperemos que nos próximos meses que sigan facendo outro tipo de obras que o Noia Portus Apóstoli necesita.